Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe corresponde a quenda de poñer voz á palabra do meu amigo Armando González López. Non teño os suficientes cualificativos para describir con xustiza suficiente a mestría deste fantástico escritor e poeta, do que aprendo cada día un pouco máis o manexo da palabra. Hoxe leerei o poema que nos regala no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, titulado Eu nunca estiven alí. Eu nunca estiven alí, pero podo imaxinar como tal era. Un val alongado e profundo, coa suavidade das coxas, temperado, doce, agarimoso e húmido, cunha fonda fervenza que esvara polo monte de Venus, lampiño e níveo, sen árbore do ben e do mal, sen serpes mentireiras, sen mazás coas que tentar, nin lama coa que esculpir unha costela. Eu nunca estiven alí, non fun quen de coñecer ao meu tataravó, nin a miña tataravoa. Porén deles conservo o desexo e o pecado, os instintos cos que conservar a especie, a desvergoña dos corpos espidos aos ollos dunha natureza voyeur. Non estiven alí, pero aínda corren polos regatos das miñas veas inzas e froitos que sementan os tempos. Non pousei meu pé nese eido, pero poño a miña pegada nel cada vez que penso en ti ou me imaxino contigo. Será por iso que o bo Deus enviou un anxo do ceo cunha espada de lume para pechármonos o camiño, cegar a porta da felicidade e inzou o mundo de envexas e prohibicións. Eu non coñecín o paraíso terreal, tampouco a Deus, ao anxo exterminador, nin a Eva, nin a Adán, nin a Caín nin a Abel, nin a serpe, nin a mazá, nin da terra nin da felicidade a paz. Gracias, Armando.